Xornada maratoniana dos Reis Magos na cidade de Pontevedra. Ante as malas previsións meteorolóxicas, as súas maxestades argallaron unha ampla recepción no recinto feiral en horario de mañá e de tarde. Recibidos con todos os honores, a golpe de trompeta, as súas maxestades recoñecían que a de hoxe é tamén para eles unha xornada distinta. Moi distinta, moitos cambios, pero espléndido. A verdade é que chegamos moi cedo a Pontevedra e antes de se abriran agora as portas e ver isto, a cabalgata, bueno, as figuras colocadas aí, é unha preciosidade. A carpa que temos, máis real non pode ser. Con todo, non agochaban a súa ledicia por compartir o día coa rapazada pontevedresa, que polo que nos din, portouse moi ben este ano. Sí, de verdad que sí. De verdad que se comportaron muy bien y estamos rezando que se pase todo ese para podernos abrazarse, acercarse. Y ahora que pudieron, que pueden vacunarse, pues que están portándose muy bien y animo a que sigan vacunándose. Sí, reciban todos o cariño e moitas apertas e sobre todo este ano vimos cargados de saúde para todos. Tempos difíciles que con todo non poden coa ilusión dos máis pequenos. Eles tamén se decatan de que este ano as cousas teñen que ser distintas. Pues un pouco de lejos, pero es lo que hai, porque hai coronavirus. Iso si, hoxe todos os nenos e nenas tiñan xa rematada a carta para as súas maxestades. Un cambiador de bebés, Nancy's, accesorios de bebés, una tele. Le voy a pedir una ambulancia de pinipón y más cosas. Cartas Pokémon, cosas de Playmobil, cosas de fútbol, un robot y unas sorpresitas. Tamén escribiu a súa carta o alcalde de Pontevedra, que esta mañá recibía os reis como se merecen. Lores pediulle a Gaspar, Melchor e Baltasar que remate canto antes a crise sanitaria. Que traian moitas cousas a todos os nenos e que, sobre todo, a miña petición máis gorda é que isto acabe, non? Que esta pandemia acabe e que poidamos vivir normalmente, abrazándonos, queréndonos, traballando e sin andar pendientes de esas precaucións que neste momento son obligatorias, claro. Ademais da recepción real, na cidade de Pontevedra houbo tamén actividades de animación tanto no exterior como no interior do recinto feiral e tamén nas rúas do centro da cidade.